boas e calorosas tardes. Simplemente, en nome do Ateneo, agradecer a presenza de todos a este acto que nos concita, que é a obra de Maese Porteiro, Sándalo, e a súa novela que agora comentarán a súa filla, Carlos Lema, Moncho Nicolás e a propia autora. En nome do Ateneo, agradecer a presencia a todos os que están aquí e manifestar que desde a plataforma que nos creamos desde hai un ano e pico, na que María Xosé participou moi activamente tamén na súa creación e posta en marcha de todo este proxecto para nós moi ilusionante de actividade cultural, de activismo cultural na cidade, participar nun acto, ademais de María Xosé, é un extremado placer para todos nós poder ser partícipes da presentación dun novo libro dela e, ademais, con un tema que creo que eles exporán aquí, que ten que ver moito con o mundo, cos procesos históricos da nosa sociedade, da sociedade galega, do século XX, como é o tema migratorio, que seguro que nos dará pé para reflexións moi interesantes. Simplemente dar a palabra e agradecer que ela contase tamén connosco para que pudésemos participar deste acto. Moitas gracias. Moi boas tardes, grazas ao Ateneo Atlántico e máis a librería Cartabón por acollernos hoxe aquí, gracias en nome de Editorial Galaxia, para presentar a segunda novela de María Xosé Porteiro, que se titula Sándalo. No mes de febreiro coincidimos aquí mesmo María Xosé, Ramón Villares, Franco Grande, máis eu, para presentar o libro de Villares sobre o Adrián Solovio de Pedrallo, Fuga e retorno de Adrián Solovio. E daquela eu anunciei como unha primicia a próxima publicación da novela de María Xosé. Demorou a cousa un pouco, en febreiro aquí, non demasiado, tendo en conta que estamos a falar dun libro, dunha novela, ademais que fai honra ao seu nome porque chega ás 400 páxinas, e anunciaba o libro, e agora a verdade é que me sinto moi satisfeito, moi contento de estar hoxe aquí xa con libro enriba da mesa, o libro lido, e para que o leades todos vos, para que o lean todos vostedes, e para celebrar esta segunda novela de María Xosé Porteiro. A primeira, quero lembralo, é do ano 2001, titúlase Cobardes, e publicou na Irindo. Temos aquí connosco o editor a Viei Toledo, e polo tanto estamos xa diante dunha novelista que máis ben é coñecida por outras facetas dela, a política, o seu labor de concelleira no Parlamento Galego, sobre todo como xornalista, e eu non o sabía, ata que lín esta novela, tamén ten moitas vinculacións coa emigración e, sobre todo, e de aí o tema da novela, coa illa de Cuba. Aquel día falábamos con Villares, con Franco Grande e con María Xosé da relación entre historia e novela. Estábamos presentando un libro dun historiador que falaba dunha novela. E hoxe presentamos unha novela, Sándalo, que está moi entrefrebrada coa propia historia do século XX,
e tamén con a necesidade que ten o xénero novela de achegar verosemellanza ao lector. Esa é unha cuestión importante na novela que presentamos hoxe. Aquel día, María Xosé, teño aquí anotado, que non o perdín, bueno, falaba dela como dunha observadora. Presentouse a si mesma como unha observadora. En certa maneira, esta palabra de observadora quere decir que hai algo de distancia e algo de imparcialidade. E tamén falou da crónica do cambio de século, do século XIX ao século XX, que está na novela en arredor de si de Otero Pedrallo, e que tamén está presente na novela que presentamos hoxe. Temos, polo tanto, a unha novelista que aquel día, polo menos, non sei se mantén a postura, se mantén a posición, se postulaba como unha observadora e non tanto como unha escritora que escribe en primeira persoa. Iso foi o que eu aquel día anotei, entre outras cousas. E Sándalo destaca, ao meu ver, por esa relación entre a historiografía e a ficción, entre a visión da observadora que relata, despois de reflexionar sobre eles, os acontecementos, e a ficción que achega un pulo máis persoal. Eu creo que aí a narrativa, a literatura, ten esa parte máis persoal que a historia non se permite a maior parte das veces. E esa parte máis persoal, que é a que dá o estilo, a forma na que se conta, na que se narra unha novela, a maneira de organizala, de estruturar os capítulos, a maneira de presentar os personaxes e a escolla da historia. Creo que isto da historia que se conta na novela, que coincide en parte ca historia da historiografía, ca historia obxectiva sobre a que investigan os historiadores, pero en parte non coincide con ela, e esa é o traballo da ficción. O traballo de María Xosé Porteiro en Sándalo é unir esas dúas facetas, a persoal dada pola literatura e polas historias, personaxes que se recollen na novela, pola maneira de contalas, e imbricala na historiografía, na historia obxectiva que a observadora coñece ben, e iso queda no libro ben demostrado, e que tamén a vocación da xornalista María Xosé Porteiro supoño que ten moito que ver nesa vertente de observadora da realidade. É curioso, eu non vou entrar nun análise fonda da novela, porque temos connosco a Ramón Nicolás, a quen todos coñecedes, crítico literario, con moitos anos xa de oficio, moita obra, biógrafo de Celso Emilio, que ademais, últimamente, tamén é novelista, e ademais tamén abordou o xénero da novela histórica, non? Porque habería que falar, o mellor despois, se Sándalo é unha novela histórica ou non. Sí que ten relación, ou a historia, a historiografía está dentro da novela, pero eu non acabo de atreverme a poñerlle ese cualificativo. Seguramente Ramón Nicolás terá criterios máis finos para sacarnos da dúbida. E logo tamén temos connosco, para falar da novela, a Llerena Perozo. Encántame estar aquí a carón dela porque acabo de saber, perdón pola ignorancia, que é a editora da editorial Aura, a
así que estamos colegas, xa somos tres directos, non sei se hai algún director máis por aquí, entón xa se encontra máis a gusto e máis tranquilo, máis seguro. Llerena, como sabedes todos, é filla de María Xosé e, polo tanto, coñece esa historia, que é unha historia, a historia que conta a novela, unha historia de xeracións, dunha xinea ao longo do tempo de casi 200 anos de historia, e Llerena sería, en parte, polo menos, a renovadora da historia familiar, que non sei se algo dela hai na novela ou non, eso se a autora o quere dicir despois ou non, se o quere revelar xa é cousa dela. E que pode facer unha lectura máis próxima ou incluso en clave persoal, na que pode desvelar eses aspectos persoais que eu como lector, ao ir lendo a novela, pois intentei apreixar, intentei atopar en determinados pormenores e en determinadas cuestións que cando un lee unha novela pois ás veces lle quedan como máis vívidas, non? Que parece que aí a autora é onde deixou algo máis íntimo e máis persoal. A novela, se empezades o libro polo final, que se pode polo apartado de actitudes, aí a autora declara que ten unha orixe moi afastada no tempo. A intención, ou polo menos unha primeira intención de escribir Sándalo, daquela supoño que non habería título, non? Conta a autora que despois dunha xuntanza na época preconstitucional, que ahora xa é como decir casi antes de Cristo ou algo así. Respeto. No, digo pola marca polo tema da Constitución. Antes da Constitución e despois da Constitución, parece ser. Xa de aquela, nun encontro despois dunha xuntanza, parece ser que outro crítico literario, Anxo Tarrío, que a raíz do que contaba María Xosé, puxolle o dedo en riba do peito no lugar do corazón. Apuntou solo. Apuntou. Bueno, parecíame máis tal ou contado, non? E díxolle, xa sabedes que os críticos, con perdón, sempre teñen ese afán prescriptivo, non? Tes que escribir unha novela con isto que nos acabas de contar. Isto foi antes da Constitución, dicir, xa non sei cantos anos, e é un misterio que eu comentei hoxe pola mañá, pero ainda non me contestou, non sei se hoxe responderá. É un misterio como unha novela tarda tanto, ou a autora tarda tantos anos en escribir unha novela desde que o crítico literario ben intencionado e con bo lle suxeriu ou lle pregou que escribise. Creo que iso ten que ver ca clave de lectura de Sándalo. Sándalo, ademais dunha novela histórica, non sabemos exactamente, que cada quen o decida, unha novela na que se conta a historia da emigración a Cuba, a historia da illa, a independencia, a revolución, e moitísimos máis feitos, tamén da historia incluso da vida política de Vigo, tamén da parte da historia de España. Todo iso está no contexto da novela. Tamén se conta a historia dunha familia ou de varias familias e a clave da novela eu creo que ten que ver con ese tempo que a autora tardou en escribila, porque desde a miña modesta opinión de lector eu lín a novela como a historia dunha liberación, como a historia dunha salvación. Hai un grupo de personaxes que intentan por todos os medios lograr acadar a liberdade e
ao final chegar a un destino que en principio queda aberto na novela, non hai unha conclusión, digamos, temporal definitiva, pero que sí que ten que ver moito coa idea de historiografía. O marxismo, a concepción marxista da historia, non está explícitamente presente na novela, aínda que sí hai algunhas alusións, tratándose de Cuba, é lógico. Hai un personaxe que se chama Xermán, que nun determinado momento a narradora, creo, di que, bueno, que leu a Hegel e que ten como dirixente da Revolución Cubana uns coñecementos do que é a concepción marxista da historia. A concepción marxista da historia é fundamentalmente hegeliana, ainda que o marxismo intentou durante toda a súa historia purificarse desa influencia transhistórica da concepción de Hegel. Como sabedes, Hegel pensaba que a historia tiña un fío, que tiña unha economía, tiña un principio e tiña un final, tiña un obxectivo. De feito, hai unha interpretación da teoría hegeliana que di que Napoleón é a fin da historia. As guerras napoleónicas, a presencia de Napoleón e a extensión da revolución burguesa a toda Europa, ou a prácticamente toda Europa. Esa concepción transhistórica, na que todos os períodos históricos, sexan modernos, premodernos, constitucionais ou preconstitucionais, están enfiados nun senso, como se dunha novela se tratase, hai un principio e hai un final. Esa concepción transhistórica é unha idea que está moi presente ao longo da novela sin que estea explícita, porque a novela nos leva os personaxes da novela e a historia nos leva desde un acontecemento fúnebre inicial ata o final, nos leva a ese afán de liberdade e ese afán de salvación que é unha das características da idea hegeliana da historia. Da igual que sexa nunha época ou noutra, a historia ten que levar a un final. Esa é unha concepción moi novelística e aquí está tratándose de unha novela moi presente desde o principio ata o final. Hai un personaxe tamén curioso, e xa vou rematando, que se chama Zaida, que é xornalista, e que non vou revelar o seu papel na trama da novela, pero que di ou ilustra algo disto que eu estaba intentando expoñer sobre a historia, a transhistoria, a ficción como unha historia organizada que leva a un final e a necesidade de salvación ou de liberación. Hai nun determinado momento, xa contra o final da novela, que se di o seguinte, que con permiso da autora vou ler unhas frases. Se o segredo era algo material, a Zaida deixaba de interesar. O que non tería prezo sería o coñecemento da verdade, ou das posíveis verdades, ou do que só era unha forma imaginativa de recrear a verdade. A súa auténtica misión era compensar unha grave injustiza. Sabía que se non o facía, de pouco ia servir o esforzo de pôr luz sobre varias décadas de historia a partir das claves que fora descubrindo. Esa información xa non lle pertencía, ela era o medio preciso para a súa comprensión. Está ben claro, creo eu, que a idea da novela tamén como unha historia, con un final e un sentido,
está moi presente na concepción narrativa de María Xosé Queizán, e iso fai que a novela seguramente na de María Xosé Queizán tamén, ainda que dunha xeración anterior a Queizán, eu creo que compartiría esta concepción da novela. Fago unha digresión, aproveito. De feito, a autobiografía que acabo de publicar ten bastante disto. Aquí, en resumo, hai un traballo ficcional dunha escritora, dunha muller que, como di Zaida, busca unha verdade ou as verdades para compensar unha injustiza. Busca algunha maneira de entender a súa historia. Busca, polo tanto, unha maneira de liberarse da propia historia, e aquí volvo a aludir ao marxismo, que o que pretendía, o que pretende é a liberación da historia, de que todos nos liberemos da historia. E, polo tanto, busca unha salvación. Eu creo que a novela, que comeza dunha maneira curiosa, isto creo que podo revelar, ou non, comeza con unha urxencia minxitoria, por dicirlo con un eufemismo, dunha muller nun funeral e con unha descoberta moi newtoniana, que a verdade que é unha forma maravillosa de comezar, e logo, acto seguido, un parto. Creo que isto non é unha cuestión menor este comezo da novela, porque a relación da muller coa terra resulta que fai as súas necesidades a carón dun camposanto. E, como sabemos, a posición das mulleres, tanto no parto como nesa situación, é moi próxima da terra. O camposanto é a terra que acolle a todos os que viviron antes que nós. E, polo tanto, o comezo da novela xa nos está, de unha maneira metafórica, expresando o que a novela vai desenvolver. Esa historia que en parte é historiografía, que en parte é transhistoria hegeliana, é a historia dunha ficción que nos leva dese inicio, deses ouriños iniciáticos e dese parto inicial ao longo de 200 anos de historia, a través dun mangado de personaxes e unha chea de situacións e de distintos tempos, distintos lugares, lévanos en 400 páxinas a percorrer o tempo e a buscar unha especie de salvación, unha explicación da historia con mayúsculas e da historia persoal, e tamén nos leva a intentar chegar, a intentar comprender que temos que facer para salvar. Eu creo que a novela e a literatura, un dos seus afáns é intentar salvarnos de alguna maneira, ou polo menos amosarnos que hai unha posibilidade de salvación. E non digo máis, deixo-vos coa autora, con Llerena e con Ramón Nicolás, para que eles confirmen, disintan ou amplíen a miña lectura de Sándalo. Recomendo que a leades e recomendo que vos mergulledes nesta apaixonante historia que non é só da emigración, sino que creo eu que vai moito máis alá. Moitas gracias e paso a palabra a Llerena. Ben, eu primeiro que nada teño que explicar, porque estou aquí hoxe, pois aquí correspondía estar Isaura Velairas. Como seguramente todas e todos sabedes, Isaura está pasando por un proceso de saúde que hoxe lle complicou a asistencia. Mandou un WhatsApp que vou ler antes de
de falar eu. Obviamente, non vou falar en calidade de Isaura, ni moito menos, non intentaría, non me atrevería, xa que estou aquí, vou intentar facer un pouco o que dixo Carlos, dar unha lectura desde unha perspectiva máis achegada da autora. Isaura mandou a seguinte mensaxe: creo que se despistoulle mallá, querida amiga. Vou de volta, pero non dou chegado a tempo a estar contigo. Foi a Madrid a un tratamento. Discúlpame con Quina, debolle unha aperta. Ela sabe da miña querencia coas vivencias tanto dela como dos seus ancestros. Querida amiga, creo que lle mallá, o Xun, son conscientes de que non iba a estar a altura da magnífica escritora que foi quen de facer un percorrido durante case 2 séculos de migración coa visión dunha muller feminista por enriba de todo. Con Sándalo, rendes homenaxe a miña avoa e a todas as mulleres valientes que soas marcharon na busca dunha vida mellor. No nome de todas elas, grazas. Está pendente esa viaxe, esperanos entre outras moitas cousas, uns mojitos e moitas enerxías que atopamos nese maravilloso país. Longa vida a Sándalo. E agora eu aquí, en calidade de editora dos editores de Galaxia, do señor Ramón Nicolás, con mamai mirando a ver que vou dicir. Fácil non está o panorama, vou ver que dou feito, espero non alargarme. Estes días, que claro, funde grupi, seguindo a miña señora nai, aquí a novelista, que a partir deste momento vou chamar María Xosé, por la prensa, por distintos espazos nos que xa se presentou, en Santiago na Feira do Libro, en Lugo na Libraría Trama o sábado pasado. Escoitei dicir varias veces novela árbol, de que Sándalo é unha novela árbol, unha novela cun tronco do que van saindo moitas ramas, moitas bolas. Me parece un símil moi bonito, pero claro, desde a miña visión, esta é a novela árbol dunha mente árbol. É unha novela na que está a novelista en fondo en estrutura, porque eu sei como o único que me sorprende esta novela é que María Xosé escribe igual que pensa, a toda velocidade, facendo 100 cousas ao mesmo tempo e facendo todas ben. É imposible seguila, os ordenadores se agotan, porque vai máis rápido para eles. Por iso o meu consello, cando leades Sándalo, é que non intentedes seguila a esa velocidade. Simplemente que vos deixedes levar, porque eu creo que máis ben unha novela río. É unha novela que empeza moi localizadamente nun punto moi concreto da nosa xeografía. Concretamente, isto é así, no sitio no que naceu a súa nai, a miña avoa, e que vai medrando ata acabar confluindo no Océano Atlántico e atravesando o Atlántico. Para min é unha novela de auga. Unha novela que tamén escoitei estes días dicir que trataba sobre a emigración. Tampouco estou de acordo. Eu creo que Sándalo non trata sobre a migración. Sándalo trata sobre a identidade. Trata sobre a identidade dos povos. A identidade do povo galego e do povo asturiano, que entre outras cousas son povos emigrantes, pero tamén sobre a identidade do povo cubano. Bueno, teño que dicir que isto non o tiña pensado, pero xa nesta presentación está Cuba, que é moi importante. Está Vigo. Sándalo conta todo iso. Sándalo remata aquí, nesta cidade, nesta metrópoli onde todo eso se xunta. Dentro desa estructura, eu creo, desde que me mandou as primeiras páxinas o verán pasado para preguntarnos a unhas cantas persoas de confianza, entre as que me honra estar incluída, se aquelo podía ser unha novela ou se nos parecía que seguía, e lle dixemos todas: tira millas, non pares, non te pares ningún segundo, por favor, que isto é genial. Eu aí vin xa que estaba empezando a escribir a primeira grande novela americana galega. Eu creo que Sándalo é unha novela na que a parte americana de María Xosé está tan ou máis presente como a parte galega. A parte cubana, a parte que leu, devorou a Alejo Carpentier ou a Isabel Allende ou a García Márquez ou a Cortázar, pero tamén está a Rosalía, está Pardo Bazán, está María Xosé Queizán.
porque eu vexo a todas elas nesta novela, verdade? Está a música é importantísima en Sándalo, porque polo menos creo que é unha novela que igual podía ser unha idea para a Galaxia editala cunha playlist que se poida baixar en Spotify, porque está aí, a música nos vai contando o paso do tempo. Hai unha pequena pasaxe que vou ler que fala sobre a música e que creo que axuda un pouco pois a situarnos. Esta parte acontece en Cuba e di así: o tata, como é? A ver se digo ben. Da clave cubana que marca o toque imprescindible para o son, saíalle de adulta de xeito natural e sorprendía pola espontaneidade gozosa con que se arrincaba a bailar ou cantar a menor ocasión ao ritmo de algunha melodía tradicional cubana. Castellanos, como baila usted? Non me atrevo a tararearlo, por supuesto. Cantaba un mozo mulato de fino bigote e fachendoso sombreiro branco, como a camisa e os zapatos, en contraste cun elegante traxe gris escuro. E bailaba ao mesmo tempo con movimentos acompasados. A nena, atenta e entusiasmada, estaba moi preto do grupo musical, tentando imitar o baile daquel artista que lle pareceu fermoso, abraiada por un instrumento enorme, un contrabaixo de gran porte e máis alto que a músico que o tocaba. De súpeto, sentiu uns brazos fortes que a levaban do chan até atopar o rostro da cantante que a collera no colo para bailar con ela, deixando uns ordenados dentes brancos á vista co seu sonriso. Señorita, como baila usted? Así. Esta é a música que está en Sándalo. Tampouco creo que Sándalo sexa unha novela nin biográfica, nin autobiográfica, nin que conte a historia da nosa familia. Creo que se inspira en todo eso e en moitas máis cousas. Creo que sí se pode considerar novela histórica, ou igual non, pero sí que é unha novela que acontece ao longo dunha historia que é certa, con personaxes que son reais e personaxes que non o son, e personaxes inspirados en personaxes que son reais. A min tenme tola, porque eu identifico persoas da nosa familia, da nosa árbore xenealóxica, pero agora lles estou cambiando o nome, e iso non vale, porque agora xa non sei como se chamaba tal tataraboa, porque me la cambiou, e coñezo moito máis a que está aquí dentro de Sándalo, obviamente, que a real, a que non coñecín. Entón, nada, eu xamente creo que a min me leva a dúas reflexións moi importantes, para mí polo menos. Unha é sobre o noso cronocentrismo, sobre como pensamos que o avance, o paso do tempo é equivalente a un avance, como temos asociado o progreso co paso do tempo. Unha cousa moi bonita e que se ve moi ben nesta novela, que esas persoas de 1825, 33? 23, 68, 23, de 1823, coas que arranca a historia, pois somos nós. Como vamos caendo nos mesmos afectos, nos mesmos fracasos ao longo de toda a historia, é como o único que igual nos pode diferenciar é que agora teñamos teléfonos móviles e antes as cartas tardasen 4 meses, pero a xente daqui saltaba o charco, e a xente daqui sigue saltando o charco, e a xente dali 3/4 de lo mismo. Co cual, as fronteiras son tan inexistentes agora como a daquela, e creo que só as temos nas nosas cabezas, que outra lección que eu puiden sacar da lectura desta novela. Por último, eu como editora pequenita, que edita cousas para xente pequena, infantil e juvenil sobre todo, son a única non autora da miña familia, estou rodeada dun director e guionista, dun escritor e novelista que agora se meteu a poeta e dunha xornalista e novelista. Claro, son a que tengo dereito de reflexionar por que escribimos, por que editamos, por que facemos películas, por que escribimos cancións. Eu, sinceramente, ou obras de teatro, creo que é por algo que eu, que dou clases para falar en público a mulleres, sempre lle digo ás miñas alumnas, porque temos algo que dicir, temos algo que contar. Facemos isto só para contar historias. Eu teño constatado na miña experiencia en todos estes anos cos cursos de oratoria que sempre hai alguén que está interesado no que temos que contar en as nosas historias. Creo que Sándalo é unha historia que lle vai interesar a moitísima xente e, obviamente,
ánimo vos a lela. E deixo vos co crítico, de verdade. Boa tarde. Contra o final deste libro, vaime permitir María Xosé que o lea, unha voz narradora afirma literalmente: o destino ten meandros caprichosos e non sempre se conforma co cobro da débeda kármica. Como lector, quedei moi sorprendido con esta aseveración, máis que sorprendido nun estado de certa confusión. Sabía, xa este pasado domingo, que foi cando acabei de ler Sándalo, que eu debía de estar aquí hoxe a esta hora, porque antes de ler o libro eu xa lle confirmara a miña presenza neste acto a María Xosé Porteiro. E volvín daquela unha e outra vez a eses meandros caprichosos do destino, pois o da débeda kármica as lectoras e os lectores xa saberán descubrilo no libro. E, en efecto, iso de que o destino flutúa por estas revoltas, que son antolladizas, volubles e en moitos casos sorprendentes, é a mellor maneira que explica a miña presenza hoxe aquí. Os fíos da amizade que me unen a María Xosé Porteiro poden con todo, máis que outros perfis que eu poida atesourar, e por iso estou tan feliz de acompañala aquí con todos vos. Eu asociei, permitiredesme unhas confesións persoais, a María Xosé ao longo de moitos anos a unha voz inconfundible e maravillosa, que é a que sigue a ter, a unha voz prístina, se se me permite o cultismo, limpa, modulada, sen impostura, diáfana e directa, que coñecía daquela radio que me acompañaba día a día ao longo da miña adolescencia. Pois a radio sempre veu cando a min e segue a ser un medio informativo tan aditivo que raro é o día que non me acompaña. Por iso asocio a María Xosé a palabra que me chega pola oralidade e máis tamén agora, felizmente, pola palabra escrita. Ela sabe que eu volvín os traballos de María Xosé como fonte inestimable de experiencias vividas por Celso Emilio Ferreiro para outros quefaceres biográficos nos que me embarquei. Mais tal vez non saiba a María Xosé que por unha ou por outra razón eu sempre seguín o seu percorrido profesional, un itinerario, todo hai que dicilo, comprometido coas causas da muller, do feminismo, do socialismo e de algo que eu valoro moito e que me gusta chamar como a crenza nos valores do ser humano, de que o ser humano pode ser outra cousa, como afirmaba Uxío Boneira. Esa crenza nucleada en que hai persoas e xestos que poden cambiar o rumbo da historia ou axudar a cambiálo. E disto hai moito en Sándalo. Sigo con confidencias, moi brevemente, antes de exercer como crítico. Hai por volta dun ano animaronme a poñerme en contacto con María Xosé para formularlle a posibilidade de acompañarme na presentación dunha novela. Así fixen, non sin certo apuro para min, pola miña, por certo reparo, en acceder a unha persoa que eu admiraba moito. Desde aquela, e só debido á desbordante xenerosidade para alguén que descoñecía, volveu María Xosé dun ou doutro xeito a miña vida. Sentín moi de preto esa voz outra vez. Reveláronse en moitas conversas que tivemos, moitas coincidencias, complicidades e perspectivas curiosamente comuns, de carácter territorial e de carácter afectivo. Falar con ela, como dixen, fixémolo moitas veces desde aquel momento, activou en min unha ollada a outro tempo, un tempo feliz, e iso mesmo tamén axudou a reconciliarme comigo mesmo. Aquel libro do que vos falo trouxome de agasallo a súa presenza e a súa proximidade, a súa amizade, como a doutra persoa que carrexa desde o seu nome un feixe de luz que é a nosa querida Luz de Arriba. Claro é. Para min, ambas as dúas, esteos firmes, onde sei que sempre vai haber unha ollada cómplice ou unha man aberta. Saben elas tamén que é recíproco. Dito todo isto, que non debía nesta ocasión, nin podía ocultar, na invitación ao acto, xa se dixo aquí moitas veces, ascríbenme a esa etiqueta de crítico literario, e como tal debería de pronunciarme. E tamén vos confeso que a min resultame difícil falar de Sándalo
porque nel, e na crítica, ao fin e ao cabo, hai moito de subxectivo, aínda que se disfrace de obxectivo tantas ocasións. E eu só acado a facer un balance dunha lectura fascinante. Por gustarme do libro, gústame a portada, gústame o epílogo, gústame absolutamente todo. Sándalo, eu vexo, e estou moi de acordo con cousas que comentaron aquí, tanto Carlos como Llerena, un verdadeiro tour de force que María Xosé soubo resolver con eficacia e con solvencia. Dígovos todo isto porque eu parto dun feito de que Sándalo é unha novela moi ambiciosa e intensa e que absorbe todos os teus sentidos mentres a lés e que compre ler con moita atención, mesmo se é cun bolígrafo a man, pois moito mellor, ou cun lápis. Ambiciosa, por exemplo, porque como entender, e isto sí que se pode dicir, un exercicio de ficción, inda que non só, no que se pretende fundir unha historia, ou múltiples historias, que se dan a man entre Galicia e Cuba nun período que abrangue 2 séculos. Pois a resposta reside en que probablemente só podería levar a cabo unha fazaña así alguén que experimentou, que sentiu, que coñeceu e que viviu a emigración desde moi numerosas perspectivas, como a María Xosé. Probablemente só ela é quen de ofrecernos, en menos de 400 páxinas, unha viaxe astral, e ela ben sabe o que me refiro coa viaxe astral, que nos conduce con elegancia e con exixencia, porque somos lectores e lectoras do século XXI, por acontecementos e historias reais e outras ficcionais. Unha proposta que rescata esa memoria común que latexa entre Cuba e Galicia, entre Galicia e Cuba. E gustoume tamén Sándalo, porque eu son fillo de emigrante, un emigrante que fixo un camiño distinto aos que aquí se contan, pero unha viaxe de algún xeito paralela, que enraizou aquí desde o Mediterráneo, e que soubo inculcarme a importancia que ten abrazar a cultura no lugar, no que naces e no que vives. A este respecto, Sándalo, ante todo, preserva a esencia que debe, o meu xuizo, gobernar unha novela, como é a emoción. E aseguro-vos que hai moita emoción nestas páxinas, moitas traizóns, moitos intereses espúreos, moita utopía, ás veces tocada suavemente coa punta dos dedos. A novela presenta unha filiación singular, e beirea por certo memorialismo que, como é natural, aparece filtrado pola María Xosé xornalista. E a min gustoume moito que se mantivese ese pulso, esa tonalidade, que non se renunciase nela a presenza de María Xosé, da María Xosé que escribe claro, rápido, fluido e ben, e que tantas persoas admiramos da súa prosa de cobardes ou da súa prosa diseminada en tantas e tantas columnas, en tantos artigos de opinión, en tantas reportaxes ou crónicas. Un memorialismo que se peneira para poñerse ao servizo do contexto, da propia historia, da atmosfera que aquí se retrata, de aquí e da aló. En Sándalo, como é natural, comentaba antes Llerena, eu sospeito que hai moito da autora, tamén da súa familia, da súa contorna afectiva. Pero estas son conxecturas que non deben toldar o feito de que estamos ante un exercicio de ficción, que considero, que entendo como sólido, e alimentado por factores que deseñan aquelas preocupacións ou que focalizan elementos que están na vida da autora, e que aquí ofrece, a xeito, diría, que de pequena e fermosa enciclopedia. De xeito breve, porque non quero estenderme moito, quería exporvos a xeito de Pentateuco, se me permitides, esas 5 claves que pairan o meu ver nesta novela, ou cando menos as que eu souben ver ou as que a min máis me interesaron. Esas 5 caixiñas que se abriron e que vos poden axudar a realizar a lectura. En primeiro lugar, para min esta é unha novela aberta e reivindicativamente feminista. E non só porque as personaxes que nos levan de aquí a lá, Agá Xermán e algúns outros personaxes sexan mulleres como Rosario, Quina, esa maravillosa Quina que pasa a vida contrariando os hemisferios cerebrais, Lumia, Leonarda, Macorina, Rita, Faida, Xana, e saberedes aquí máis de Gertrudis Gómez de Avellaneda, da Pardo Bazán, da Sombra da Rosalía ou de Andrea López Chao. Entre outras razóns, porque aquí se transmiten historias realmente conmovedoras que protagonizan mulleres, desde aquelas anónimas que, como se sinala neste libro, sofren un dobre castigo, ou sufriron un dobre castigo, por seren emigrantes e tamén por seren mulleres, ata que loutras que desempeñaron na historia papéis clave, ou mesmo es outras que María Xosé rescata do esquecemento,
como esa responsable de poñer en marcha a asistencia sanitaria para as mulleres emigrantes. Vela aí esa irmandade entre mulleres, esta sororidade, se se quere, que rescata tantas e tantas mulleres enganadas. En segundo lugar, desde a concepción do que é ou pode ser unha novela nestes tempos. Esta é unha novela rabiosamente contemporánea. Nela fúndense elementos clásicos da novela de todos os tempos, cunha efectividade pasmosa nas descripcións e unha caído dominio do diálogo, cun tratamento integrador de todos os xéneros. Hai fragmentos case ensaísticos, outros do xénero epistolar, poemas e letras de cancións que veñan sendo case o mesmo, disculpen os poetas e as poetas, un diario que axuda a entender tantas cousas, informes políticos clandestinos e mesmo fragmentos claramente debedores dunha visión parateatral e en ocasións cinematográfica. E todo isto inserido nunha estrutura verdadeiramente exixente, un ir e vir fragmentario no plano temporal que goza de cabal sentido ao final e que tal vez sexa a única maneira de compendiar tantas historias cruzadas como aquí se reparten, porque tal vez a nosa visión da vida como do que ocorre tamén sexa así, fragmentaria, para logo poder acadar unha panorámica globalizadora. En terceiro lugar, Sándalo fainos transitar pola historia de Cuba e de Galicia case sen decatarnos. Saltamos de aquí ao aló, no tempo e no espazo, para saber desa relación íntima, casuística, entre homes e mulleres de aquén e alén o océano, que se funden, que se admiran, que se aman e que ás veces se odian. Por aquí veredes a José Martí e os galegos e galegas que acompañaron. Sentiredes a palabra de Fidel. Percibiredes a relevancia das loxas masónicas na política, nos procesos de independencia e na identidade dos propios países. Andaredes polos camiños da Habana, por Carraguao, pola calzada del Cerro, pola avenida de Buenos Aires, e imaginaredes o que parece, con permiso de Cartabón e dos meus grandes amigos Gonzalo e Maribel, a librería máis fermosa do mundo chamada La Moderna Poesía. E aquí engadiría mesmo ese capítulo onde se revela como é o territorio de Triscornia, ese campo de concentración para emigrantes. Tamén xurdirá un lazo, para min sorprendente, entre servizos secretos castristas e outras cousas, pero iso debedelo de descubrir. En cuarto lugar, hai unha presenza destacada do mundo do tren, que eu nunca vi nunha novela contemporánea, é moi vinculado á experiencia profesional de María Xosé. Tren como símbolo do progreso, da liberdade. Xa non só en Curros, onde atoparedes unhas páxinas extraordinariamente brillantes sobre o seu paso por Cuba, como tamén son as páxinas de Laxeiro, como tamén son as que recuperan as figuras de Chao e Villamil, ou de Manuel Rebollo, profesor de Curros. En quinto lugar, e vou rematando, eu apuntaría tamén a solvencia con que María Xosé manexa unha documentación claramente enciclopédica, que se estiliza nestas páxinas, que se condensa, que se transparenta ao servizo da historia e da comprensión do que ocorre. En esa procura de complicidade de quen lé da necesaria verosimilitude, xa non me refiro só a acontecementos históricos, senón a música que se sente na novela, os arrecendos, os sabores. Permitídeme mesmo como anécdota que tanto se aprende nela que eu descubrín nesta novela a existencia dun tal Ramón Nicolau, pai de Justo Nicolau, que organizou as Brigadas Internacionais de Cuba. Terei que seguirle a pista. Non sei se esta foi unha novela que María Xosé escribiu para coser feridas, para curar cicatrices, para non deixar por máis tempo esquecido ese caudal de experiencias e sabedoría sobre estes dous mundos que ela tamén coñece, como Cuba, Galicia e Asturias. E que tal vez, de tanto cruzarse, en moitas ocasións non lle damos a relevancia que na realidade teñe. Ou tal vez a escribiu simplemente porque lle apetecía. E fixo ben, e fixo moi ben, porque este esforzo posibilita que nos emocionemos, que aprendamos, que volvamos sentir o gusto por internarnos nunha historia de historias, como dixen antes, que avanza como unha fervenza, como un torrente, como un río, falou antes moi ben falado Llerena, nese túnel do tempo común. E porque esta unha historia tamén se cadra de segundas oportunidades, e é tamén unha novela de amor, unha novela que ás veces acada mesmo elevadas temperaturas. Eu agradezo moito que a escribira, porque con ela aprendín a ver a Cuba doutra maneira, e mesmo a vernos a nós mesmos doutra maneira. Eso é mérito dela, ese feito de poder enlazar o pasado
co presente non é cousa doada, e aquí fíxose con moito tino, con moito acerto. Comecei cunha cita do libro a miña intervención e vou rematar con outra co permiso de María Xosé e da editorial Galaxia. Céspedes, un personaxe fundamental na historia de Cuba, dialoga cunha personaxe tamén extraordinaria que a mí moito me gustou, que se chamaba Lumia, e que Céspedes dille a Lumia: somos desta caste de persoas que escollemos viaxar pola utopía ata que nos atopamos coa dura realidade, nun percorrido de ilusións e decepcións a partes iguais. Non me digades a razón, pero alguén que idea unha historia como a de Sándalo, alguén que abre unha caixiña de madeira de sándalo, ese pentateuco que imaginei, sempre recendente, e que comparte, que isto é importante, o que hai dentro desas caixiñas, significa que pertence a esa liñaxe de persoas tan admirables ás que facía referencia a Céspedes. E xa non só no caso de María Xosé, polo que escribe, por como escribe, senón polos seus valores humanos, que fan que estar ao seu carón sexa unha fortuna. A min, por favor, que sempre me leve da súa man, dixe. Estou sufrindo tanto de verbos de pé aí, que por moito que disfruto e agradezo todo o que se dixo, me solidarizo un pouco. Gracias por aguantar. Estades en última fila. Me lleche desde moitos sitios, moitas gracias. Eu teño casi nada que engadir, máis que agradecer a editorial, a miña filla, a Isaura, crítico e escritor, pero sobre todo amigo, Moncho, que me axuda o que fixe, porque eu non o sabía. Todas estas cousas que agora vexo, coa súa ollada, era o que lle preguntaba a Llerena a Ioana e dicía: e isto é unha novela, Llerena? Tú crees? E a primeira vez que falei con Francisco Castro, que hoxe non está aquí, pero lle pasei 100 folios e lle dicen: Fran, isto será unha novela. E crees que isto? Eu non me estou... non se me está, perdón, yendo la olla. E me dixo Fran: publicamos isto xa. Eran 125 folios. E tiña ese desorden non canónico que ten esta novela. E valía con 125 folios, porque se podía deixar en 100, porque todo o que se dixo aquí, vou presentar agora. Todo o que se dixo aquí, eu o recibo, para mí son verdades, todo o que decides, non discutirei nada, só aprendo de todo o que me decides, pero eu realmente escribín por impulso, por un impulso, por unha necesidade, como con un hilán, ¿no? Que me dixo, tes que escribir, e cando me puxen a escribir, empecé a comprender que efectivamente tiñan moitas fontes de inspiración. A información está ao alcance de calquera. Oxe, calquera pode facer unha novela histórica, pseudohistórica, de ficción histórica, de contexto de ficción histórica, e o que menos, perdón, mérito ten hoxe en día, porque vas a documentarte daquelas cousas que non sabes. O problema que eu tiña era que sabía cousas de primeira man, porque as estudiara noutro momento, noutro contexto, noutro lugar. Teño a miña casa chea de libros que falan de Cuba, que fun recollitando durante os moitos anos que pasaron desde a transición, e Tarrío me fixo ese encargo. Si queredes alguén documentarvos algunha vez sobre Cuba, vinde a miña casa, que ali podemos repasar de todo. Bueno, alégrame moito de todo o que dixeches. O que máis me sorprende é a afirmación de Moncho de que é unha novela moi contemporánea, porque o meu pavor era que fose unha novela moi latinoamericana. É dicir, é unha novela que ten ese espírito, pero está todo feito, xa, os grandes autores latinoamericanos da segunda mitade, sobre todo do século pasado, abriron todas as portas, romperon todos os cánones, fixeron todos os experimentos, e casi que agora o revolucionario é escribir unha novela que teña un principio, unha trama e un desenlace, non? Entón, sí, é probable que precisamente esa especie de pote do caldo no que se misturan as patacas cos grelos e cos chourizos e coas faves, que no fondo é esta novela, pois ao final resulta que é unha novela cuisine. Vai que saber, a mí me encantaría. Solo teño que esperar a vosa lectura, ou escoitar os vosos comentarios. Para min, esta presentación de hoxe xa
xa me pagou a pena escribila, francamente. Alguén a leu, alguén lle interesou, alguén a intentou resumir e nos deron tres visións totalmente complementarias. Eu seguirei escribindo porque teño a maldición de xerezade. Me gusta escribir por cachos. Esta xornalista que escribe columnas gusta de escribir así, é dicir, pois 10 folios agora, 35 despois, 5 outro día, e iso vou non seguir facendo e o mellor remata sendo unha novela ou non. Pero me parece que isto que lle chama maldición de xerezade é algo que se pode compartir, que é unha forma de escribir bastante cómoda, sempre cando teñamos claro que hai algo que contar, e animo a calquera que teña algo que contar, como decía Llerena, calquera historia familiar, calquera historia de un piso desta rúa dá para unha novela de 400 folios. As nosas historias, as máis pequenas, son as historias humanas, as da humanidade, e están sempre no contexto histórico. Por iso, todo pode ser historizable. Pódese ver con esa perspectiva de cando acontece e que está pasando cando acontecía. Bueno, si queredes preguntar alguma cousa desde ali do fondo, desde aquí do principio, eu, aparte de que vedes que estou moi emocionada e moi nerviosa, en verdade foi un parto, acabou con parto, pero me encantaría, se alguén a leu, ou se alguén me quere preguntar algo, e se non damos por rematada. Hola, soy cubana, soy periodista. Ah, amiga. Y estoy emocionada de escuchar lo que ha dicho el editor y el crítico y su hija. No he leído la novela. A través de una amiga supe que se iba a presentar el libro hoy, vine a comprarlo para leerlo y bueno, pero me ha emocionado muchísimo eso que cuenta de tantas cosas, de la historia de Cuba, de ese ir y venir de las dos culturas, de ambas en muchísimo. Estoy viviendo en Vigo y veo la presencia de Cuba. Non sei se te escoitan por ali. É unha cubana, unha compañera cubana que di que vive en Vigo e que está... Ponte aquí, porque hai muchos cubanos ali ao fondo que se les nota muchísimo que son cubanos, non sei por qué. Non sei, que ten un letrero. Es que hay algo que los cubanos se identifican, bueno, creo que todas las culturas se identifican de alguna manera. Ahí, perfecto. Aquí. No he leído el libro, lo compré para leérmelo y estoy emocionada porque es un libro que recoja la historia de la emigración y de las dos culturas, la cubana y la gallega. Para mí es muy importante porque es increíble cuando vives aquí y ves la presencia constantemente de la cultura cubana. No es muy amplia la cultura cubana, no esa cultura cubana que a veces se vende de una manera un poco tergiversada, o también de la que hay. Todos los pueblos tienen diferentes capas y estratos no sociales desde el punto de vista clasista, sino desde el punto de vista social, pero esa raíz de Galicia, esa presencia de Galicia en Cuba es muy importante, a tal punto que todo el que va de España para Cuba le llaman gallegos. Y yo realmente escuchando las historias... Dime una cosa, cuando te subes en una guagua y En quieres, una guagua. y tú quieres entrar, tú dices, ¿qué palabra se usa? No arreempujen. No empuje, sí. Hai moito de galego na fala cubana. No, No arreempujen. y incluso en determinadas zonas, en La Habana, por eso de no ser paleto, hay muchos términos que los han relegado y que están en desuso, pero sobre todo en las provincias sí se usan muchos términos, por ejemplo, arrente. Eso en La Habana, arrente o rente, se usa muchísimo en las provincias, ¿no? En las zonas más... votar, tirar, muchísimos términos. Andazo. Andazo es tener una enfermedad. Un andancio, sí.
y realmente eso que cuenta, no he leído el libro, pero alguien hacía una breve alusión al bárbaro del ritmo, a Benny Moré. Y me parece muy bien la idea que se haga una playlist. Pues fuera genial, porque hablando de Cuba, no de la música de Cuba de estos tiempos, sino de la música de Cuba, esa la genuina, porque aunque ahora, actualmente, hay muy buenos músicos cubanos, pero bueno, ya con el... Algunos están aquí, ¿eh? Sí, hay muy buenos músicos cubanos, pero bueno, es conocido por todo el mundo que hay una parte de la música cubana, no solo en Cuba, en muchísimos sitios del mundo, el reggaetón y toda esta música popular. Pero de la buena música cubana, la música tradicional, de Cinco Garay, el Benny, todo eso, fuera genial. La idea me parece fabulosa. Y de verdad que le hubo muchísimo éxito con el libro. A ver si presentamos en Cuba. Este ano se conmemora o 5º centenario da creación da cidade de Habana e está por moitos sitios, non? Se está celebrando de alguma maneira. E non quero facer propaganda, pero sabedes que no Consello da Cultura íbamos a organizar para novembro unha actividade que ten que ver con ese centenario e que vai poñer en común a música cubana e a música galega co que teñen de conexión. Porque houve moitísimos galegos que estiveron nas bandas, nos grupos, que foron compositores, e ainda que os cubanos din que os galegos temos o ritmo ao revés, que son moi suyos, están moi poseídos, é su única verdad en esto do ritmo, claro, pero en realidade nós temos o noso propio ritmo e deixamos unha gran pegada. Moi ben, A semana que ven en Santiago é a Semana do Libro de Compostela, do 7 ao 16, e este ano está dedicada a Cuba, a La Habana tamén. Non foi feito a propósito, é dicir, isto tiña que sair agora, pero debe de ser que efectivamente o destino, se é que existe o destino, o azar, quiso que coincidise. Creo que vamos a vender libros como este de La Habana. Quería facer un comentario que é unha hipótese, pero a raíz da intervención desta amiga cubana, contóme Xosé Neira Vilas que ali na Habana hai unha parte que, non sei se é un barrio ou unha especie de distrito ou algo así, que se chama Casablanca, onde vivían moitos galegos, díxome Pepe Neira Vilas. Bueno, es que en todas. E eu estou lembrando que eu vivo aquí en Vigo nun barrio que se chama Casablanca e que ademais todas as rúas do meu barrio teñen nome de República Sudamericana. Pregunto se ten algo que ver, a mellor alguén o pode saber, porque eu esa teoría de que é Casablanca porque había unha Casa Branca entrando non me acaba de Vivió ver. muchos años en Cuba y parte de su obra la escribió en Cuba. Bueno, se vos parece, eu estou tan agobiada con tanta xente de vez que o deixamos aquí ou...